O enfoque está apoiado en tres puntos básicos, non? O fundamental é o emprego das novas tecnoloxías nas granxas de leite. Como xa temos falado outros anos, os gandeiros teñen que ser máis produtivos, cada ano teñen que lle sacar un maior rendemento ás súas explotacións. Entón, como solución está o aproveitamento destas novas tecnoloxías, nas que incluímos aí a robotización, un tema moi candente actualmente, pero non só a robotización, sino o emprego de ferramentas informáticas e incluso o que son os teléfonos móviles, como pode ser, non? Cualquier tipo de apps que poden axudar no que é o manexo diario da explotación. Entonces, este é un dos puntos fundamentales. Por outro lado, está os novos desafíos que afectan as granxas de leite a moi curto plazo. Un deles, como pode ser o emprego de xurros nas explotacións, e como se deben utilizar e como se deben xestionar eses xurros, e por outra banda está o gran desafío que é o emprego de antibióticos. O gran problema que temos a nivel de saúde humana, incluso cos antibióticos, é as grandes restriccións que se vai provocar porque eses antibióticos está se vendo que teñen unhas grandes resistencias a día de hoxe. Como plato forte destas xornadas temos a experiencia de 3 gandeiros que nos van contar as súas estrategias para producir leite nas súas granxas, con 3 tipos de animales e selección diferente en cada granxa. As xornadas non só son un punto para vir escoitar charlas, senón que son un punto de encontro de gandeiros que tanto de Galicia, como de Asturias, como de León, como do norte de Portugal, incluso este ano sabemos que contamos con xente hasta de Andalucía, o sea que convidámosvos a vir a estar ali todos xuntos no que son as comidas, os xantares e o importante encontro gandeiro que teremos os xoves despois das xornadas tomando un xamoño e un pouquiño de cervexa.